Castro na Memoria recolle a historia de Castro de Rei e vida dos seus habitantes coas fotografías que les mesmos aportan. Unha idea que partiu dun dos seus veciños plasmada nesta plataforma de internet. Trátase de recuperar e digitalizar todas as fotos que están escondidas ou dormindo nas caixas das casas para que señan compartidas con outros veciños, recordando a persoas que non están ou a persoas que en algún momento foron importantes para o noso povo. O proxecto que impulsa a Asociación Cultural Gaia de Lea vai máis aló dunha colección de fotos antigas. A nos pareceu unha idea moi bonita, precisamente para unir o pasado histórico de todos os veciños de Castro e, ademais, por debuxar un pouco un imaginario común a todos nós e a todas nós. Este documento do primeiro catastro de Castro de Rei, do 1750, é o máis antigo dos recompilados. A páxina está aberta á participación dos veciños que, ademais de recuperar fotos e aportar os datos no seu poder, poden comentalas. Gardaranse cun interés, pero estaban un pouco olvidadas. E así, desta forma, pois, xuntámolas todas. Antes cada un tiña unhas poucas, agora témolas de todos os veciños. E iso tamén é interesante. A Deputación financiou con 10.387 euros a totalidade do proxecto, que se suma a outros investimentos no municipio. Pouco a pouco, creo que se van facendo logros. Logo se vai empezar unha obra nova da granxa, unha granxa experimental de leite, e agora xa está contratada, está a punto de empezar, e, bueno, ao final tamén o que trae un pouco, pois, riqueza e economía para o Concello de Castro. Organizada en varios álbums, a Memoria de Castro dedica un deles a Granxa Galloso Castro con imaxes anecdóticas. O primeiro trator que tuvo a granxa non era propio. Había yo cedido o Ejército do Aire. A música das pandexeiras de Gaia soou na antiga biblioteca de Castro, onde tivo lugar a presentación. O centro abrirase todos os sábados para pasar as fotos que aporten os veciños a formato digital. Unha vez feito, entregaráselles a copia nun CD para asegurar a súa conservación.